Son os nenos e nenas participantes nunha das 6 quendas do campamento de verán que financian a Deputación e o Concello de Barreiros para facilitar a conciliación dunhas 200 familias do municipio durante as vacacións escolares. A deputada de Economía, Carmela López, visitou xunto a alcaldesa Ana Belén Hermida esta actividade que forma parte do programa Mais Concilia, o que a institución provincial achega 17.000 euros e o Concello Mariñán preto de 4.000. O campamento inclúe un amplo abano de actividades cas que os rapaces traballan na autonomía, no respeto aos demais, na autoconfianza e na igualdade de todas as persoas sen importar o seu xénero. Ademais, realizan prácticas deportivas e diversos xogos. A deputada destacou a boa acollida de Mais Concilia, xa que as prazas se esgotaron rapidamente, o que demostra, dixo, a necesidade de desenvolver este tipo de iniciativas que combinan actividades educativas e de lecer o tempo que fomentan o desenvolvemento integral dos rapaces participantes durante as vacacións de verán. En total, participarán preto de 300 nenos e nenas de entre 4 e 12 anos, 50 por quenda. Os campamentos comezaron o 24 de xuño e rematarán o 6 de setembro.